Vuestra fame. Pecado de rebeldía. Virtude de misericordia. Crime horrible. Dei de comer ao famento. Consumouse a traición. Cumpriuse a xustiza. No, no. Ti non quedarás impune. Non hai delito. Furtaches as rendas da igrexa. Comemos do que traballamos. No feudo do bispado. Coas nosas propias mans. Nunca tanta infamia teño ouvido. Voute xustizar. A ti e ás túas comadres. E confiscarvos os bens. Como nos vai confiscar os bens se todas as terras son súas? E as outras terá que collelas. E quen vai pillar esas bravas mozas nos cumiais das serras? Esas que no mesmo leito lle ceparon a seus valentes lanceiros os atributos máis estimados. Se a rebelión non se esmaga cando grela, inza como as silvas. Pois ata me gustaría poderlle feito algún apaño. Tantos anos desflorando menas. Está vostede seguro que ningunha das fouciñeiras é súa propia filla? E quere queimala? Ai, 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 ai. Os lobos e os xabaríns protexen as súas crías e procúranlles comida e cubil. E vostede, que é o que lles procura aos seus? Fame e toda caste de aldraxes. E agora, porque se lles foi a fouciña, onde foron obrigadas a botar a man, son culpables dun crimen horrible. E si fose cos dentes? Sería tamén un crime? Acaso é un crime morder o que lle meten a unha na boca? Oráculo de Satanás. Furtaches as rendas da igrexa. Mataches os ministros de Deus. Non é un crime contra a orde social e contra o seu ordenador. Non merece castigo neste mundo, mais no outro. Onde está o delito? No mesmo Vaticano hai unha dignidade que é oráculo, o capador do orbe católico. Non me veñas con teoloxías de costureiras. Capar non é delito, non o é. Capar é delito. E máis, se é de fame. Capar non. O capado é unha graza. Mellora a natureza. Sobre todo nos porcos. Nos porcos, nos clérigos e nos abates. Eles non morreron polo capado en sí. De eso non se morre. Ten vostede que recoñecer que foi un dano colateral. Quere xustificar a aberración. Tes a raza das víboras. Cala! Cala ou cépoche a lingua. Amolo a verdade. Pois terá que escoitala. Es temeraria, es temeraria. Como te atreves a falarme con esa fala? Como te atreves a mirarme con esa mirada? Como te atreves? Como te atreves? Con noxo! Dáme noxo! Concedinche a dignidade da vasalaxe. Deiche o couto de Cereixa. Deiche a responsabilidade dos Guímaros. E mira como me respondes, como unha cadela rabiosa. Por responsabilidade, non vou a permitir que a súa avaricia nos mate a todos de fame. Négaste a colaborar na construción dun templo de Deus. Deus xa ten casas dabondo. Necesitamos un templo onde celebrar o culto divino. Deus está en todas partes. O mundo é un templo, non se precisan máis. Herexe, herexe. Avísote, se non te aves, serás axustizada. Só sacarás rendas dos Guímaros se mo devolves a eles libre e enteira. Se me matas ou me mutilas, esquécete das cacerías na rogueira, dos baños. Nas aguas mestas, de desflorar nenas e de cobrar os foros. Non me veñas con muxigangas. Tesme prisioneira, non dominada. Matías! Matías! Sácama de diante. Sácama de diante e leva ao calabozo esta filla de Caín. Saca untos, zuja sangre, furaconas.